A pobra do Carameñal cotará en novembro cun parque infantil coberto no camiño ancho, grazas a unha subvención que vende ser aprobada por parte da Dirección Seral de Administración Local da Xunta. A pobra do Carameñal contará cun novo parque infantil, o primeiro parque coberto do municipio que xa está en proceso de licitación. O parque de 206 metros cadrados dos cales 91 irán cobertos situarase no recinto da antiga escola do Camiño Ancho, Contará con cinco elementos de xogo, bancos e zona de espera para os pais e nais, ademais estará dotado de cerramento pola zona sureste e cunha rampa de accesibilidade. Agárdase que en novembro poidas a estar en funcionamento. Concenderonos a subvención da Dirección Xeral da Administración Local para Equipamentos Municipais. Este ano decidimos presentar o proxecto para a realización dun parque infantil cuberto no, no Camiño Ancho. Era unha solicitude feita polos veciños e veciñas do Camiño Ancho en varias asambleas veciñais e, ademais, eh, este tipo de proxectos puntuábanos eh, coa puntuación máis alta dentro da, da subvención. O importe total deste proxecto ascende 83.000 euros, do que nos concederon o 48%, que son uns 40.000 euros. Nestes momentos o proxecto atópase en proceso de licitación, e ten que estar rematado a 31 de outubro. Trátase dunha actuación moi demandada polos veciños e veciñas do Camiño Ancho, un proxeto que nun primeiro momento contemplouse realizar coa rehabilitación da antiga escola unitaria que se vai reconverter nun centro social e que finalmente por diversas circunstancias se presentou un proxeto separado para optar ás subvencións da Dirección Local da Administración Local da Xunta. Segundo o rexedor, Pobrense foi todo un acerto, porque a subvención foi aceptada. O Concello vai recibir 40.000 euros dos 83.000 que precisan. Pois efectivamente é un proxeto que está extraído de outro anterior, que era o proxecto do Centro Social do Camiño Ancho, de acondicionamento do Centro Social do Camiño Ancho, e que incluía o propio edificio, a dotación interna e tamén eh, o acondicionamento deste parque infantil, a creación deste parque infantil. Um, xurdiu esta posibilidade de, desta de subvención, nos tuvimos a todo pensado e preparado para crear un parque infantil coberto no Camiño Ancho e decidimos quitalo do, do proxecto, presentalo a esta subvención. Sabíamos que puntuaba moito, eh, as bases e, aparte, bueno, pues, pois tamén a verdad que no, o falamos no seu día eh, co director xeral, eh, perdón, co vicepresidente eh, Rueda, aquí na súa, na súa visita e inauguración das dependencias da policía e nos animou a presentar a, a subvención e a verdad que o fixemos e, pois, con moi bo resultado, porque conseguimos os 40.000, que era a, o máximo que se podía conceder nesta xuda, e vamos a executala antes do 31 de outubro, evidentemente, como sempre, o urxente pasa por diante do que do importante, que non é que isto non seja importante, pero temos outro parque infantil coberto máis grande que vai ter que esperar a súa licitación porque este ten que ser eh, justificado antes do 31 de outubro. Dende o Concello da Pobra destacan que máis adiante se dará continuidade á rehabilitación do centro social.